imos dar conta do que pasou na xornada de onte. Comezando polo que acontecía no Palau Blaugrana, con ese enfrontamento entre o Barça, que chegaba despois de tres derrotas consecutivas, apurado, presionado, con nervios, e Río Natura Monbús, que colleitaba cinco partidos perdidos seguidos. A verdade é que o Barça notouse que estaba exixido, que estaba presionado, saiu moi mentalizado, moi serio, moi concentrado. A súa defensa foi realmente abafante. No primeiro cuarto, Río Natura Monbús apenas puido conseguir dúas canastras. A primeira foi esta, de Mario Delas, e xa ven vostedes, faltaban 4 minutos 30 segundos para acabar os primeiros 10 minutos. Realmente estiveron nun nivel defensivo extraordinario, moi físicos, moi rápidos, asfixiantes. Moncho Fernández mesmo chegou a presionar os colexiados e a protestar airadamente a defensa que estaba facendo o Barça, e acabaría por ver unha técnica. Xa ven, defensa, saída rápida, a correr en canto se podía, e aí contragolpe culminado con esa asistencia un tanto peculiar de Lampe para Papa Nicolau. Nese primeiro cuarto estivo especialmente atinado Lorbeck, que con 9 puntos foi o estilete blaugrana. Acabou o primeiro cuarto con ese tapón espectacular de Perzins a Lampe. E o que lles comentaba, protestou moito Moncho Fernández, o adestrador galego a defensa que estivo a facer o Barcelona, en especial nesta primeira metade. Viría unha técnica. O caso é que foi algo así como unha especie de apisonadora ao Barça. No primeiro cuarto, 21-6 para os cataláns. No segundo, 20-14. É dicir, en toda a primeira metade, Río Natura Monbús conseguiu 20 puntos. E a meirán de parte deles, pois xa ven, tiros de 3 puntos, como ese de Xanzópolos. En acción, Sada. Bola para Nachbar, lanzamento de Nachbar e canastra. O de onde foi o partido, ofensivamente falando, máis productivo de Nachbar. 20 puntos, máis productivo na Liga Endesa, claro está. Tamén o foi o de Delas, que tamén chegaría aos 20 tantos. Aí bloqueo de Dorsey e canastra fácil de Juan Carlos Navarro. Eu non sei, pero daba a sensación de que probablemente, vendo o Barcelona na primeira metade, Río Natura Monbús comezou a perder o partido o xoves en Euroliga, cando o Laboral Cucha lle meteu un repaso na segunda metade o Barça. Meteulle 62 puntos. E bueno, un pouco como reacción, como correctivo, os cataláns saíron, vamos, dispostos a non conceder absolutamente nada. Noutras circunstancias probablemente tería sido outra cousa, pero o de onte foi un partido moi serio, e a ese nivel o Barça está, bueno, un nivel inaccesible para Río Natura Monbús. Comezaba a segunda metade e aí estiveron mellor os galegos. Parcial nada máis arrancar o terceiro cuarto de 7-2, que parecía ir pouco a pouco achegando o conxunto de Moncho Fernández. Pedía tempo morto Xavi Pascual e os cataláns volvían. Volverían lanzarse, volverían irse arriba da man de Lorbeck e de Nachbar. Nese terceiro cuarto chegaban os primeiros puntos de Corbacho. A defensa blaugrana estivo especialmente centrada en él. Unha defensa dura. Moi dura, sobre todo por parte de Abrines. Acabaría con 10 puntos Corbacho, os 10 conqueridos no segundo tempo. E aí está Richi Guillén, no segundo partido, moito máis apagada que na primeiro. Triple de Perzins. Nese momento, e cando Xavi Pascual pedía tempo, achegábase perigosamente Río Natura Monbús. O exemplo de Laboral Cucha de Euroliga ainda estaba aí, pero nese momento volvía a aparecer Nachbar. 5 triplas de 7 intentos para non deixar posibilidade alguna o conxunto galego. Desde esa posición foi absolutamente letal Boki Nachbar. Abrines. E xunto a Nachbar, Lorbeck. Observen aí ese reverso ante Corbacho. Protestaba Corbacho, pedía falta. Tamén a pedía Moncho Fernández. Dous puntos máis para Erasen Lorbeck. 68-47. Maquillou a situación Río Natura Monbús. Vemos aí a tripla de Corbacho. Acabaría con dúas. Pero xa ven vostedes onde tiña que tirar Corbacho. A defensa era, bueno, realmente abafante sobre Corbacho. No segundo tempo mellorou o conxunto galego, colleu ritmo. En ataque foi outra cousa, sobre todo en ataque mellorou. E acabou perdendo por 15 puntos. Deu unha imaxe moi digna. Nos segundos 20 minutos mesmo conseguiría gañar os dous últimos cuartos. E o resultado final 77-62. Máis 15 para o Barça, Río Natura Monbús queda con 10 victorias e a vindeira semana recibirá Valladolid nun partido que promete ser realmente vital para a permanencia.